Moi boas tardes. Grazas a todos e a todas por estar aquí presentes e un forte aplauso ao noso pregoiro nestas festas en Ponteareas, Xosé Antonio Touriñán. Parade que está nova nerviosa porque me dixo, é o primeiro pregoeiro, a ver como faz. Tamén te dixen, pois despois de min a ver que entrais para subir isto, Mellor que a mí pouco sai, é verdade ou non? Polo menos que cobren máis non creo. Moi boas a todos, moi boas a todas. Vou sacar un papel porque despois din, inventa todo. Non, algo escribí. É un, como decía o rei vello, es un orgullo e unha satisfacción estar aquí pois dando pregón, que me convidásedes, que alguén pense, que alguén de Ponteareas pense que un tipo de Culleredo ao Lago Norte teña os puntos feitos para ser pregoeiro das festas en Ponteareas. Pois de verdad que é un orgullo e é unha satisfacción, como dicía él. Moitas grazas a todas e a todos vós. Fai nada estiven aquí, fai 4 meses ou así, estivemos no auditorio, seguramente que moitos e moitas de vós quen estivo no teatro? Quen estivo no auditorio cando viñen a Ponteareas? Mi madriña, teño que vir máis. Falta un montón de xente por vir ao auditorio. Volverei, volverei. Foi fantástico, foron dúas funcións maravillosas. É verdad que sempre Ponteareas ten que estar nas miñas xiras, nas nosas xiras, porque o cariño co que nos acolledes aquí é maravilloso. Igual decides vos, dentro de 15 días vai ao Porriño e di o mismo, pode ser. Pero non é verdad, porque no Porriño non teñen teatro. Teñen que facer un auditorio bo. Onde está o alcalde? Alcalde, solta o carto. Antes de nada, vamos xa, isto era a previa, esta era a previa. O meu non é un pregón ao uso, non vou falar de cousas históricas de Ponteareas, porque se alguén me ten que contar cousas de Ponteareas, sodes vos a min. Non vou vir eu de fora a decirvos que son as festas en Ponteareas, ainda que hai algunhas que dende alá arriba tamén as coñecemos, como sobre todo as festas que tedes no Corpus, as alfombras esas que traballades tanto para que despois vos las pisen. Había ser eu. Se fora na miña terra iba a haber paus, xa vos lo digo, Na miña terra non fan eso. Creo que das festas máis importantes do mundo, saiu agora un ranking, creo que estamos Carnavales de Río, Oktoberfest en Alemania e despois a Festa dos Remedios. Creo que está desde terceiro no ranking mundial. Non está mal, Polo menos estades en primeira. Non como a nosos do Deportivo. Bueno, vou cambiar de pau. Conto-vos. Antes de nada, cando un ven a un lugar como este, o que ten que fazer é saudar aos veciños. Entón, aquí os importantes sodes vós. Gustaríame mencionar as 24 parroquias, 23 non, 24. Ollo por aquí, 23, porque un é o centro é parroquia tamén. Por favor, os que teades desas parroquias, ide berrando según digo o nombre do sitio. Vamos por orden alfabética. Angoares. Son 7. Arcos. Son os mismos. Areas. Cuidado aí. Arnoso. Bueno. Bugarín. Están separados, levanse mal, fíjate, que están un salido. Celeiros. Cristiñade. Cumiar non hai veciños, a mellor. Non puxeron para a festa, tanto os metiron na casa. Os de Cumiar, onde estades?
ali. Están metidos dentro do bar. Fontenla. Fozara. Guillade. Ben. Guians. Guyans. Guians. Guyans. Gulans. Escribí como carallo, perdonad que a má, que eu non uso máquina. Gulans. Ben, correcto. Moreira. Cuidado que veñen os árboles. Nogueira. Oliveira. Padróns. Paredes. Pías. Pontareas. Bueno, pode ser que sexa a capital, pode ser. Pode ser que sexa a capital Pontareas. Prado. Riba de Tea. San Lourenzo de Oliveira. San Mateo de Oliveira. E Xinzo. Aplauso para vos. Viva as festas. Vamos contar que ainda que eu non son moi devoto, moi religioso, se alguén lle teño fe é a Virxe, non? Porque se en algo creo en que unha muller, unha nai, pode arreglar calquer problema. Por iso creo que as festas deberían estar dedicadas a elas. No meu lugar onde facemos as festas, as nais son as que teñen todo listo. As que menos disfrutan quizáis das festas, as que teñen o plato, a comida durante toda a vida. Agora todo eso está cambiando. Por eso, se hai que ser devoto de alguén, quizá é boa a Virxe dos Remedios, porque se alguén pode arreglar algo é unha nai. Así que, aplauso para a Virxe tamén. Porque son de Culleredo, de Castelo, dunha aldeiña pequena que se chama Castelo en Culleredo, á beira da Coruña. Miña nai é dali, son dali por parte de nai, pero son un pouco de Pontareas tamén por parte dun amigo de meu pai. Así que levamos un pouco no corazón tamén. E hoxe vou reivindicar desde aquí a importancia das festas. Sempre foron importantísimas, quizá estánse deixando perder un pouco, estánse deixando perder tamén as tradicións das festas. Os que viñestes ao auditorio xa os coitastes, porque antiguamente, cando se encargaba os nenos, era normalmente o día da festa. Cando non se lavaba, que era cando se lavaba. Lavábamos máis ben, eu acórdome de neno, duchaban todo domingo e chegaba para toda a semana. E supoño que os nosos maiores e a xente de antes, pois, aproveitaba cando estaba limpo e limpa para fazer os nenos e as nenas. A mí, por exemplo, eu teño unha teoría que todos fomos encargados un día de festa. Se vos votades 9 meses para atrás o día que estades de cumpleanos, davos a festa exacta na que vos fixeron. A todos e a todas, e pensade para atrás. Eu, por exemplo, pensei moitos anos que nacera prematuro. Hai xente que está dicindo normal, é verdade que parece, sí. Porque cumplo o 16 de marzo e meus pais casáronse en noviembre. Entón daba 5 meses. Pero eu nunca tuve falta de incubadora ni nada, Nacín, pero desarrollado completamente. E despois dime conta, cando eu empecé a practicar, que facían falta os 9 meses. E dando para atrás, dime conta que a min encargaron un día da festa polo San Xoán. Coñecedes a festa do San Xoán? Sabedes a festa do San Xoán, que hai ese refrán que di polo San Xoán a sardiña mulla ao pan? Sabedes isto? Pois miña nai era un cacho de pan e meu pai tiña unha ansia por mollar a sardiña que non era normal. Isto para que non entendan os nenos, Entón, porque me toca o micro. Entón, a min aquela noite de San Xoán, meu pai e miña nai, a noite de 1979, no baile,
que ahora tedes todo o fin de semana baile, entendo, festas, orquestas, verbenas, todo eso. É verdad que se fixeron máis edificios dos que había antes para ir ás leiras e para ir ás palleiras, pero tedes seguramente, ahora tamén hai máis coches, ahora tamén hai... Bueno, podedes buscar en Ponteareas. Alcaldesa, aquí, cando eredes mozos, a donde, despois de ir á discoteca, para onde siga? Había un motel ou había unha esplanada no campo de fútbol? A Picaraña, a Freixa. Había a Freixa e a Picaraña. Que non... E en Castro de Troña, que era moi bonito para ver as estrellas. Vedes como todos e todas conocedes. Pois por as festas é día deso, é día de brindar, de disfrutar, de beber, de comer, porque normalmente o día das festas temos máis fame que nunca. Comes a mediodía e na casa fanche de todo, hai almejas, hai callos, hai carne asada, hai salpicón, hai codillo, hai merluza salsa verde, hai tarta de la abuela, tarta de queixo con membrillo, yogur, fruta del tiempo. A ver, a de linguaxe de signos está que non dá andar. Un aplauso para Alba, que está dando pregón comigo. E comes todo eso ao mediodía, ao mellor sentáchete para comer ás 2 da tarde, levantas hasta as 7, e sempre hai unha nai que di, e algo haberá que merendar. O día da festa é así, por eso hoxe que sexa a festa delas, por favor. Non quero alargarme moitísimo máis, porque imos ir dar unha volta, imos disfrutar da festa, non? Solo os consellos últimos. Solo... un refráns, non sei se coñecedes, igual me podes axudar. Un refráns que hai que valen para a festa. Eu dou-vos unha pista e vos a ver se os sabedes acabar. Hai un que di, el que va de romería... Non sabedes. El que va de romería se le nota outro día. É un refrán, pois dice na miña zona, sería donde a Coruña que fala o castellano, que falaba en español. Hai outro que di, noites alegres... Como? Noites alegres? Mañás tristes, acordádevos. Había unha que decía Lucía do Incio que era que me quiten lo bailado. Tamén val para festas. Hai outro, que non sei se é desta zona, pero val para todas, que di, de noite botellón, de día resacó. E hai outro que di, se te pasas co viño, moves o camiño. Amigos, amigas, marcho xa. Moitas gracias a todos e a todos por vir a ver este, que eu non sei facer pregóns, pero é un placer e un orgullo, como vos dicía ao principio, que esteades aquí. Gustaríame marchar pedíndolle dúas cousas á Virxe. A primeira, pola xente que non ten sentido do humor, que naceu sin sentido do humor. Hai xente que non sabe rirse, que se enfada moito, que se enfada por todo. Eu sempre digo que deberíamos repartir o mundo e mandar para un continente aos que estén enfadados con todo, e para outro lado do mundo aos que nos queiramos rir por todo. Se un día che parece algo mal, que baixa las persianas, quedas na casa, pero ride moitísimo, con todo que vos faga gracia, e cando non, pois dá a volta e non atendades. Pero a risa e o humor é moi necesario. Pidolle a Virxe dos Remedios que amañe isto, e tamén lle pido que suba ao Deportivo. Moitas gracias!